Moi bo día a todas e a todos. Benvidos a UNED, benvidos á celebración do Día da Muller e a Nena na Ciencia. Para min é un honor contar con todos, con todas vos, darvos a benvida a este centro da UNED de Lugo. En primeiro lugar, gustaríame darlle as grazas á nosa convidada, a Cintia Folgueira, pois que aparte é unha gran amiga e para min é un honor tela aquí e presentala e, grazas pola súa disponibilidade, grazas porque isto programamos en 5 minutos nun café de amigas, así que, gustaríame darlle as grazas para nós unha gran satisfacción contar con ela esta mañá aquí en Lugo. En segundo lugar, gustaríame agradecer tamén ás profesoras, as mestras de IES Ollos Grandes, a todo o alumnado que está aquí presente, esta achega á ciencia e concretamente a vida dunha muller científica, a vida dunha muller na ciencia. Tamén a todas as persoas que nos están seguindo aquí presencialmente e tamén a través do streaming, por suposto, moitísimas grazas por achegarvos e a miña equipa de Lugo naturalmente, porque, gracias a eles podemos contar e facer estas actividades tan satisfactorias. Quero agradecer tamén a presencia de os concelleiros do Concello de Lugo e, moitísimas grazas por estar aquí, grazas por acompañarnos e por vir a darnos calor esta mañá e por tamén, por poñer de manifesto que as mulleres na ciencia importan e que é moi importante tamén que as nosas nenas teñan referentes científicos, referentes cos que moitas de nós, concretamente Paula, Cintia e eu, seguro que non contamos ao longo da nosa traxectoria no mundo da ciencia. Vou presentar moi brevemente a Cintia, porque se a presento co seu currículum extendido temos aquí para toda a mañá, pero non é plan. Entonces, comentar que é unha neurobióloga lucense, especializada no estudo de enfermedades como a obesidade e a diabete. Gustoume moito ler onte un pequeno resumo da súa traxectoria, donde falaba que era unha nena moi curiosa e que, que ademais estudou aquí no voso instituto, concretamente, así que, xa sabedes que dos institutos de Lugo, dos IES de Lugo, poden salir grandes científicos e científicas. Os logros conseguidos ao longo da súa traxectoria consolídana como un referente femenino no mundo da investigación, abrindo camiño a futuras xeracións científicas. Podemos destacar o European Foundation for the Study of Diabetes, novo Rising Star no ano 2024, eu creo que este é un dos premios máis importantes da súa traxectoria, Premio María Teresa Miras ao mellor artículo de xoves da Sociedade Española de Bioquímica e Bioloxía Molecular no ano 23, Rising Star da Sociedade Española para o Estudio da Obesidade no ano 22, Premio de Investigación de Xoves Endocrinólogos otorgado pola Fundación da Sociedade Española de Endocrinoloxía e Nutrición e financiado por Lili, Premio a mellor traxectoria profesional na categoría investigadora nova menor de 35 anos otorgado pola Asociación de Mulleres Investigadoras e Tecnólogas de Galicia e, tamén vamos a falar do Premio Entre Mulleres do Concello de Lugo no ano 2024, premio moi merecido, por certo, tamén un acerto por parte do Concello seleccionar a mulleres que son referentes tamén no mundo da ciencia. Tratando de facer xusticia con este resumo a gran traxectoria da nosa convidada, damos paso a esta entrevista e, a continuación, a miña compañeira Paula Moure, que é a coordinadora do proxecto Naturalmente, será a encargada de facer as preguntas.
Hola, Cintia, grazas por vir. Bueno, isto vai ser unha entrevista a coro entre as tres, así que na primeira parte imos falar pois sobre a túa traxectoria como muller na ciencia. Entón, gustaríanos comenzar esta entrevista falando precisamente diso, da túa experiencia como muller na ciencia, e sabemos que en entrevistas anteriores comentaches que hai falta de referentes femeninos no mundo da ciencia. Entón, isto pode chegar a ser un factor que desmotiva bastante as mulleres á hora de elixir unha carreira dedicada pois á ciencia, ao STEM. Entón, gustaríanos saber que che inspirou a ti a estudiar unha carreira científica e se tiveches algunha referente muller que che axudara a tomar esta decisión. Podo falar, non? Sí. Bueno, bos días a todos, moitas gracias por vir. Comentando o que dicías da pregunta, o problema que tiven eu, polo menos, foi a falta dun referente físico, non? O sea, a oportunidade que temos hoxe aquí, quero dar as gracias a UNED de Lugo e tamén aos vosos profesores que están adicando unha parte da vosa formación a que esteamos hoxe aquí coñecendo unha científica, neste caso, que ademais é de Lugo, penso que é moi importante. Eu, os referentes que tiña, sí que tiña referentes, pero eran sobre todo nos libros de texto. Ao final, eu pensaba nunha científica, sempre me imaginaba a Marie Curie ou a outros investigadoras que realmente non eran físicas, non as podía nin preguntar as nosas inquedanzas. Eso para min supoñía un problema, porque ao final a necesidade de coñecer a alguén, pois Cintia, que son aquí de Lugo, do barrio, a filla de Luís, o sea, ao final, eu que estudiei no vos instituto, ou no Colexio Maristas, tamén de aquí de Lugo, que tamén aproveito nestas datas para acudir ao colexio, non? Ao final, penso que é moi importante que vexades que se eu estou hoxe aquí conseguindo todos esos premios, esos recoñecementos, vos tamén podedes. Tiven a sorte de que durante a carreira de Bioloxía que estudiei en Santiago sí que tiña algunha profesora que sí que abríanos as portas do seu laboratorio. Entón, para min, eso sí que foi moi importante, de que, sobre todo, cando todavía non estás, estáis durante a carreira, nos primeiros anos, non tes por que facer prácticas nun laboratorio, pero sí que moitas profesoras de Bioloxía sí que abríannos as súas portas para que poidéramos, coñecer como se traballaba no laboratorio. Para min sí que elas poideron ser uns referentes. E logo tiven a sorte que durante a miña traxectoria, cando empecé a miña tesis doutoral en Santiago, tamén tiña un xefe e unha xefa. E agora, na etapa na que estou en Madrid, tamén teño un bo referente que a miña xefa, que tamén aposta pola investigación e, sobre todo, porque a visibilización da muller. Penso que este tipo de actividades é moi importante para que se nos vexa e que realmente somos persoas que nos dedicamos á ciencia e mulleres. É curioso porque eu tamén son bióloga e na carreira, pese a que as cifras din que na ciencia a maioría son homes, é unha carreira, éramos 100 e pico, case todas éramos mulleres. Pero é curioso porque, aínda sendo as mulleres as que predominan nas aulas, ao final, seguen sendo os homes os que están á cabeza dos equipos de investigación. Con isto que quero dicir? Que sigue habendo moitísimas desigualdades sociais no ámbito laboral, en todos os tipos de traballos, pero especialmente na ciencia. Entón, eu quería preguntarche un pouco se tiveches algunha limitación, de oportunidades, poderías falarnos sobre como crees que está a ti as oportunidades e desafíos que afrontan as mulleres a día de hoxe no mundo da ciencia. Sí, a verdade é que é un problema, porque se realmente as mesmas número de mulleres e homes empezamos a carreira, non ten sentido que nas épocas, pois eso, dun posto de liderazgo, só cheguen a maioría homes, non? Bueno, aquí temos un exemplo de que non sempre é así, e temos aquí a directora da UNED, que é unha muller, pero sí que é certo que cada vez estás avanzando máis, pero todavía queda moito por facer. E, por exemplo, unha das cousas que penso que, por exemplo, nos pasa ás mulleres é o que comentaba antes da visibilización. Por exemplo, é moi importante que participemos nas diferentes actividades que se fan. E, por exemplo, participando en programas de televisión ou en tertulias e demais. Pero un dos problemas que temos as mulleres, e acaba de salir nun estudio do FECIT, é que como que non se nos xuzga polo que contamos, senón moitas veces polo que levamos. E, por exemplo, fai pouco estuvo unha divulgadora que traballa no CENIO nun programa da televisión española da Revuelta e o día seguinte os titulares non era o que dixo, era los zapatos que llevou esa investigadora. Entón, eso fai que moitas veces nos plantexemos se merece a pena participar nese tipo de actividades ou non, porque non se nos vai xuzgar
polo que vamos a contar, senón por outros aspectos que non teñen moito que ver co ámbito científico. Eso fai que chamen máis os homes, cando teñen o contacto dun home, o seguinte xa van a chamalos a eles tamén, e nós que nos vayamos como un pouco apartando. E iso que pasa tamén nesa famosa tubería, que nos imos, ao principio entramos moitas mulleres, pero ao largo desa tubería ímonos perdendo, e ao final, quen chega aos postos de liderazgo son os homes. Xa. Totalmente. Ti veches relacionado con isto algunha experiencia concreta que podas comentar cas rapazas que están hoxe aquí? Algún obstáculo así? Principalmente, por exemplo, no tema dos premios. Moitas veces eu os premios non me presento, teñen que presentarme institucións ou sociedades, e moitas veces sí que é certo que sí que notamos que como que hai unha predisposición a presentar antes a un home con a muller. E de feito, estánse cambiando as normas, moitos premios, por exemplo, nos Premios Nacionais de Investigación deste ano, sí que obligaron a esas sociedades, a esas institucións que presentan candidatos, que presenten un candidato e unha candidata, para que polo menos poidan loitar. No meu caso tamén, como eu son investigadora básica e non clínica, sí que tamén me atopo con, eso xa non é por ser muller, é por o feito de que estamos nunha investigación un pouco máis básica, sí que é translacional, pero non tanto como poida ser unha investigación clínica. Sí que é certo que moitas veces priorizan a un home científico, pero máis con unha perspectiva clínica que unha muller con unha perspectiva básica. E tamén o que comentábamos anteriormente, tamén no tema dos, cando presentamos os datos nos congresos, moitas veces sí que notamos que, por exemplo, eu fai un momento contactáronme para ser poñente nun congreso que se vai celebrar no 2026 en abril. Entón, como que moitas veces prefiren invitar a homes porque dirán, ai, se esta muller a invito logo ten un fillo, o problema da maternidade. E ao final priorizan, cando se fan os programas dos congresos, invitar a homes porque supuestamente non te van a fallar. Que todos sabemos que en calquera momento podemos poñernos malos, ese home tamén pode fallar e non asistir ao congreso, pero sí que eso é algo que nos como mulleres notámolo. Xa. É terrible a violencia institucional que sufrimos. E falando de violencia, fai un ano fíxose pública a desaparición dunha camarera que ia a bordo dun barco de investigacións do CSIC. E a raíz de isto, pois, fixéronse públicas moitísimas denuncias por acoso sexual que sufrían tanto mulleres traballadoras no ámbito do CSIC como non relacionadas co mundo da investigación. Entón, eu quería che preguntar un pouco se algunha vez te sentiches silenciada e, bueno, que opinión tes acerca desta problemática porque non deixa de ser algo do noso día a día. Sí, o problema é ese, bueno, afecta tanto a ciencia como a outras profesións, e sobre todo penso que o problema nese caso é o silenciamento das propias administracións de que non vexan, nese caso era unha denuncia que había feito esa camarera con anterioridade e logo na seguinte expedición volveron a poñela co mesmo persoa que tiña unha sentencia non contra por ter un acoso sexual. Entón, sí que ese é un problema. Eu é verdade que no punto no que estou non tive ningún problema, nin o meu arredor, pero sí que penso que moitas veces as institucións sí que teñen que mediar e que mollarse e defender o problema que está tendo esa muller. Sí, bueno, eu quería comentar que isto é un problema bastante grave porque hai moitas mulleres que van embarcadas nos barcos de investigación, sexa da institución que sexa, e moitas veces non o fan por o peligro implícito que ten irse como muller embarcada nun barco que vai haber a maioría homes e perden tamén esa oportunidade. Entón, bueno, é toda unha violencia que vai... Sí, ao final é ese silenciamento, que decimos que ao final é outro xeito de silenciarnos, porque non, pa que vou a ir se o mellor enfrontome a iso. Perdemos oportunidades. Para rematar coa miña parte, nun ámbito máis personal, ti estás te convertindo nunha referente como muller para todas as nenas e todos os nenos, e pareceme moi importante que, sobre todo os nenos que están aquí hoxe, pois vexan isto. Entón, se puderas falar coa túa nena interior, que lle dirías? Que che parece estarte convertindo nun modelo a seguir porque o eres? Bueno, eu todavía... Home, penso que... O sea, o que lle diría realmente que loitasos. Ao final, a carreira científica é unha carreira moi longa, sobre todo que van surxindo novos obstáculos, non? Ao final é unha carreira moi de fondo e que hai que loitar, pero como noutras profesións, non? Ao final, sí que atopeime bastantes obstáculos, pero tamén hai que superarse. Nese sentido, sí que
lles diría que tamén se queren, que loiten polo que realmente queren ser. Eu, no meu caso, como comentaba Ana, sí que sempre foi moi curiosa, sempre quería saber un pouco como funcionaba todo por dentro, como funcionaban os animais, as plantas, e ao final foi o que me decantou a estudiar bioloxía e despois a iniciarme no laboratorio. Entón, eso, diríasles eso, que loiten, que se eu puiden, elas tamén poden. Genial, grazas. Vale, pois vamos a iniciar a segunda parte da entrevista dándolle un espazo a esa carreira de fondo que comentabas, que é a túa carreira de investigadora, non? Nunha primeira pregunta quería facer un inciso e decir que, bueno, pois ao longo de toda a túa traxectoria, sobre todo destacaches na área da endocrinoloxía, na investigación da obesidade, da diabetes, como comentaba Ana, pois que te levou a enfocarte en concreto neste campo? Claro, eu sí que fun eso, sempre moi curiosa, e ao final os órganos e o sistema do corpo humano funciona porque todo está conectado e todo funciona correctamente se todo está ben conectado e non hai ningunha proteína nin nada que poida estar fallando, non? Entonces, cando eso falla son cando aparecen as enfermidades, e no caso da obesidade ou a diabetes, que son dúas enfermidades que están moi relacionadas ca endocrinoloxía, sí que decidín, pois eso, ver que proteínas, xa máis a nivel molecular, como estarían afectadas e como, modificándoas, poderíamos mellorar esa obesidade e esa diabetes. Pois estamos de actualidade, non? Porque recentemente, este mes de xaneiro, o vosso grupo publicou un artigo nunha das revistas con máis repercusión, Nature Communications, sobre o papel que pode ter unha proteína, como comentabas, a proteína, corríxeme se me equivoco, mitocondrial MCJ, non? Vale, pois isto pode ser unha diana terapéutica ou é unha diana terapéutica a futuro, pois poderías contarnos en que consiste este descubrimento, ainda que decías que sobre todo te dedicabas á ciencia máis básica, pero que relevancia pode ter nun futuro a nivel clínico? Claro, o que vimos nos no laboratorio é que cando modificamos esta proteína nun tipo de grasa, os ratos perden peso. O sea, nos no organismo temos dous tipos de grasas principais. Unha que é a grasa blanca, que é como o nórdico, é o que nos recubre a todo e fainos que non teñamos frío, non? Pero logo hai outra, que é a grasa parda, que dende fai pouco tempo, sábese que tamén o temos os adultos, pero hasta fai pouco pensábase que só tiñan os recén nacidos, e, por exemplo, os osos pardos, que son capaces de manter as temperaturas, por exemplo, durante o inverno. E o que buscamos moitas veces é que cando activamos esta grasa parda, que chamase parda porque ten unhos orgánulos, que seguro que os que están aquí estudiaron as mitocondrias, pois nestas mitocondrias, que teñen ese aspecto marrón, pois é o que está composto esa grasa parda, non? Entón, o que buscamos nos no laboratorio é como activar esa grasa, porque veuse que unha vez que se activa, se xenera como ese calor, o sea, esa non é o nórdico, senón é o calefactor. O que está quemando esa grasa, está xerando ese calor, e ese calor está desencadenando unha pérdida de peso. Entón, o que buscamos no laboratorio é modificar diferentes proteínas dentro desas mitocondrias, como é neste caso o MCJ, e vimos que cando eliminamos especificamente desta grasa parda, os ratos xeneran máis calor e tamén, a parte de xerar máis calor, están perdendo peso corporal, a pesar de que eses ratos habían sido alimentados cunha dieta alta en grasa. Entón, o que para nós foi moi importante, si que xa nos metimos máis na vía molecular de como esa proteína estaba sendo afectada dentro da grasa parda, pero sí que sería unha posible diana terapéutica. É certo que ata o momento soamente estudiamos especificamente os efectos desta proteína nesa grasa e todavía para que sexa unha diana terapéutica faltanos ver como poden estar afectados outros órganos, por exemplo, o corazón, o músculo, que moitas veces cando se perde peso corporal tamén se está perdendo a masa muscular e non interesa. Entón todavía quedan estudios, pero sí que é un avance moi importante para nós, porque sí que dentro da endocrinoloxía, dentro dos problemas da obesidade, ese que buscamos alternativas e novos métodos para perder peso. Este é un deles. Impresionante, vamos. Ata chegar aquí hubo un longo camiño, non? Eu quería preguntarche agora, pois, como é esa carreira que falábamos de fondo en base, pois, a distintas becas, non? Pois, tu veches, por exemplo, a beca Juan de la Cierva,
a que renunciaches porque obtiveches outra axuda da Sara Borreil, co que podeches acceder ao Instituto de Saúde Carlos III. E próximamente migrarás de Madrid a Galicia para sentarte no IDIS en Santiago grazas a unha Miguel Servet. Pois quería que nos contaras como podeches desenvolver a túa carreira científica gracias a estas distintas becas, se hai outras alternativas, é dicir, en que se basan este tipo de contratos, becas, e como é posible chegado o momento, pois acceder a elas. Claro, no caso de España, sobre todo se vos queredes dedicarvos un pouco a investigación, unha vez que finalicedes a carreira, despois para facer unha tese de doutoramento, pode ser por un contrato directo ou pode ser por mediante estas becas de tanto da Xunta de Galicia como a do Ministerio, son convocatorias públicas que o problema que teñen, por exemplo, son os tempos. Por exemplo, no meu caso, cando conseguín la Juan de la Cierva, é a convocatoria do 2018 e incorporeime a Madrid no 2020. O sea, son tempos que é o problema que hai. E moitas veces nestas convocatorias o problema que tamén vemos é que non se cumple un calendario, non sempre salen en xaneiro. O ano seguinte igual estás planificando para pedirla en xaneiro e sae en maio. Entón, ese é un dos problemas que hai agora mesmo na investigación en España. E sei que é certo que eu tiven a sorte de poder conseguir 3 delas, e unha delas sí que, tanto para facer a tese doutoral, sí que tiven outra propia do Instituto de Investigación Sanitaria de Santiago para facer a miña tese doutoral. Entonces, gracias a estas becas, que chamanse becas, pero dicir que sí que son contratos, o sea, cotizan igual, o sea, non é unha beca como antiguamente, que antiguamente sí que había ese problema de que se eras un becario non tiñas dereito despois nin ao paro, nin nada. Entón, agora sí que é certo que eso cambiou e consíguese tamén esa forma de ter unha estabilidade, non? E no meu caso, sí, conseguín outra fai pouco para volver a Galicia, o mes que ven xa estarei por Santiago de volta, sí que tamén é un pouco mesmo, non podes pedir as axudas propias do Instituto de Investigación Sanitaria, do Carlos III, ou as do Ministerio. Son como os xeitos máis comuns de conseguir estas axudas, tanto para facer a tese doutoral como para despois no postdoc, ou agora nesta que sería xa para empezar eu o meu propio grupo de investigación, a miña carreira xa máis en solitario. Pois comentabas algúns dos problemas que hai na ciencia, na investigación aquí en España. Eu quería preguntarche para rematar esta parte se nos poderías dar unha fotografía, unha imaxe xeral de cal é o estado da ciencia, a situación da ciencia en España, porque moitas veces, sempre que se saca esta temática, coméntase o da fuga de talento. É verdade que hai moitas persoas que marchan, hai carencia de ofertas de traballo. Sí, a ver, é unha realidade que está aí. Sí que é certo que, por exemplo, no meu caso, eu decidín quedarme en España, conseguín becas bastante importantes no ámbito nacional, pero tamén penso que é moi importante a mobilidade, xa non porque te obliguen a marchar para o estranxeiro, sino tamén para coñecer, para ver sitios novos, para equipamento novo que aquí non podemos ter. Non marchar por marchar, o sea, ao final penso que igual cando estás nunha tese doutoral ou nunha etapa de postdoc, se faz unha estancia, que máis dá que sexa en Madrid, en Barcelona ou en Londres? O importante é que o que vayas a aprender o poidas aplicar ás túas investigacións. E moitas veces nos currículums sí que se valora, non? Foise fora e xa está, pero que fixo ali? De que lle serviu? O sea, que se foi de Erasmus durante o postdoc, ao final, eso é o que tamén se busca. Sí que é certo que tamén cada vez hai máis convocatorias de atracción de talento, é dicir, que hai menos de retención, o sea, que no meu caso afectame máis, porque sí que moitas veces apóstase porque retorne xente de fora, pero non se aposta tanto polos que apostamos nun primeiro momento por a ciencia en España, quedámonos aquí e non se nos retén. Eso sí que é un pouco, de momento todavía non está moi avanzado. Paso o micro, Ana, para a terceira parte da... Bueno, pois vamos un pouco percorrendo esta viaxe pola traxectoria científica de Cintia e, bueno, cando eu facía a presentación falaba de numerosos premios que obtivo, entre eles pois o Rising Star da Sociedade Española para o Estudio da Obesidade, entre moitos outros, e eu quería saber que significan todos estes recoñecementos, todos estes premios para ti.
Pois a verdade é que ao final no laboratorio pasamos moitas horas e realmente, pois eso, que a Sociedade Española do Estudio da Obesidade recoñézate como Rising Star, que como unha estrela emerxente dentro do campo, é moi importante, porque moitas veces nesta sociedade sempre intentas priorizar aqueles que xa teñen unha traxectoria moi consolidada, pero tamén é importante que aposten por estas novas xeracións que estamos intentando, pouquiño a pouco, facernos un oco na sociedade. Por exemplo, esa foi moi importante, ese recoñecemento. Tamén para min o Premio de Entre Mulleres que recibín o ano pasado polo Concello, porque realmente que a túa cidade te recoñeza e que vexa que todos os que estás facendo no laboratorio pois é importante, tanto para a ciencia como para a sociedade. Entón, ese tipo de recoñecementos e, sobre todo, para a familia, que por desgracia moitas veces non lle podes adicar o tempo que necesitas porque estás dedicándote á investigación, e tamén para eles é un orgullo que vexan que te estén recoñecendo. Claro, eso eu creo que o recoñecer a persoas emerxentes supoño que é un pulo moi importante pois para traballar aínda con máis tesón e con máis ganas. Falábamos de que, bueno, durante todos estes momentos, durante todos estes anos dedicados á ciencia e investigación, imaginamos que houbo pois momentos máis baixos e momentos máis altos. Nese proceso, houbo algún momento que marcara a túa carreira, algún momento que dixeras, pois agora lo dejo todo, ou pois moi ben, porque agora vou seguir con máis ganas? Ou hai algún punto de inflexión clave? Bueno, verdade, varios momentos, pero imagino que como a todo. Para mí, por exemplo, o momento de acabei a tese de doutoramento con moi boas publicacións, pero sí que teña que decidir que facer. Se me quedaba en España, se me marchaba, quedándome en España, podía perxudicarme de algún xeito porque non estaba tendo esa internacionalización que en moitas convocatorias búscase. Pero tamén quería, ao final, a ciencia é moi importante, pero a familia tamén. Entón, sí que quixen poñer nun equilibrio as dúas cousas e decidín quedarme en España. Que pasou? Que fun a Madrid na pandemia. Entón, ao final, non me fun fora por estar cerca da casa e poder vir a Lugo en calqueira momento, estuve ali encerrada 4 meses. Entón, sí que igual nese momento, empezando nun novo laboratorio, nunha nova cidade, encerrada na casa, porque tampouco podíamos traballar, si que aí foi un pouco de isto merecerá a pena, porque xa estou perdendo tempo, porque ao final as becas é o problema que teñen un tempo determinado. En ese momento non se sabía se nos iban a prorrogar os meses da pandemia. Eu iba con unha beca de 3 anos que tiña que traballar todo o tempo para intentar sacar adiante os experimentos o antes posible para intentar voltar. Entón, ese sí que foi un momento bastante crítico de que fago aquí, porque ao final non me fun máis lonxe por intentar volver a Lugo facilmente e non podo. E non volvimos para ningún lado, estábamos ali pechados. Bueno, a verdade é que sí que foi, eu creo que aí ese punto de inflexión pois foi un pouco gordo tamén para toda a sociedade en xeral. E podome imaginar, pois no teu caso, pois recén mudada a Madrid e ali sola, pois supoño que sería moi duro. No, incluso agora, por exemplo, tamén levo xa 5 anos, entonces estaba nun punto que dicía ou consigo algo para voltar ou volto co que sexa, o sea, dame igual. Pero sí que tamén un momento clave de estarme recoñecendo a nivel internacional, estáme recoñecendo a nivel nacional, pero non consigo esa beca do que falábamos antes para intentar para voltar. Entón sí que era un pouco máis tamén desquiciante. Se non o conseguía este ano, estaba aquí igual, pero sí, adicándome a outra cousa, pero intentando, sobre todo eso, intentando. Claro, eso, o de a tenacidade e o seguir. Sí, a incertidumbre, ao final a nosa carreira moitas veces ese é o problema, a incertidumbre que temos. O non ter unha estabilidade ou unha seguridade do que vas a facer cando acabes eses 3 anos de investigación que tes becados. Bueno, con todo este repaso que fixemos da túa vida, da túa traxectoria, pois vemos que eres un exemplo de éxito, pero tamén non só no mundo da ciencia, senón tamén da divulgación e do mentoring. Eu creo que, creo que é moi importante a transferencia do coñecemento. Creo que a ciencia tiña que salir un pouco dos laboratorios e, achegarse á sociedade, amosarlle para que utilidade tiña, para que servía todos eses traballos que se están a facer. E por que crees que é tan importante divulgar a ciencia na sociedade? E, si tamén
é necesaria esa guía mentoring para evitar que os bulos arraiguen no cerebro das persoas, porque estamos en momentos en que podemos acceder a fontes de información moi boas, pero tamén podemos caer, bueno, no absoluto baleiro. Sí, sobre todo o tema da visibilización creo que é importante porque, por exemplo, é iso que comentaba ao principio da entrevista, que eu cando estaba estudiando non tiña ningún referente, nin femenino ni masculino dun científico, e que realmente, pois eso, que salgamos do laboratorio para que nos coñeza a xente, é un moi importante. Bueno, xa sabedes que eu con Lugo sempre intento, tanto pode chamarme a Xunta de Galicia, o Concello, Casa da Xuventude, a UNED, sempre intento, pois iso, que realmente vexades que daqui de Lugo poden salir grandes científicos, sobre todo eso. No tema do mentoring sí que gústame máis porque eu tive moitas dúdas ao longo da miña traxectoria. Por exemplo, cando acabei a carreira non sabía que facer, e sí que participo nun programa de mentoring da Xunta de Galicia, sobre todo fago unhas mentorías para explicarlles, o sea, que os estudantes explícame cal é o seu problema, non saben que facer, eu explícolles un pouco as alternativas que teñen, as opcións que teñen, se se queren adicar á ciencia, Entón, sí que tamén é moi importante porque vense reflexados no que fun eu, como puiden ir escollendo as asignaturas, esas dúbidas que les teñen, que eu tamén tiven, e non tiven a oportunidade de que ninguén nese momento puidera o mellor axudarme, entón penso que ahora mesmo é o que teño que facer eu, intentar axudar a eles que teñen esas dúbidas. Por eso participo moito nestos programas de divulgación e de mentoring. Claro, pois eu creo que esta labor tamén é moi valorada por todos os teus conciudadanos, creo que todos estamos moi orgullosos e que agradecemos moito que te adiques en parte a tratar de divulgar todo aquilo que fas e tamén de tratar de ser un referente e despertar novas vocacións científicas, que un pouco é o que queremos nos hoxe conmemorar con esta celebración do Día da Muller e a Nena na Ciencia. Ahora vamos a falar dunha pequena curiosidade que ten que ver, que con algo moi importante para os lucenses, que é o Ardelucus. A todos nos gusta moito en xeral e é algo, unha festa que está moi valorada e que ten moitísimo repercusión. E ti tamén, de algún xeito, estás moi vinculada ao Ardelucus e adicas parte do teu tempo libre a estudar como romanos empleaban a medicina para investigar. Podíanos contar un pouco máis sobre esta iniciativa e sobre esta parte curiosa da túa vida? Sí, moitas veces creo que pensades que os científicos estamos todo o tempo no laboratorio e que non hai tempo a nada. Sei que é certo que é un traballo que require moito tempo, pero tamén neste caso hai tempo para ocio, Neste caso, ademais, no Ardelucus eu levo participando dende os 18 anos, moi activamente, tamén tiven a gran sorte de coñecer o meu marido gracias ao Ardelucus, tamén por esa curiosidade, e sobre todo a parte da medicina no mundo romano, ao final non deixa de ser seguir investigando. Nos o que facemos, ca asociación que temos nos de Queirónides, o que facemos é ver como funcionaban os aparellos, non solamente unha demostración do que hai, que eso pode ser un museo, está igualmente exposto, senón que nos intentamos un pouco explicar a funcionalidade. Por exemplo, ao final non deixa de ser mezclar cousas, como na ciencia facemos un protector solar, que además funciona moi ben. Ao final que xa se facía na época romana e nos intentamos traelo e explicarlo na sociedade actual. Entón, ao final é un xeito de seguir investigando, neste caso algo parecido, pero non exactamente de obesidade e diabetes, senón tamén un pouco de outro aspecto e tamén de participar nesta festa da cidade. Claro, sí, a verdade é que é moi curioso e realmente é moi interesante saber como facían estas cousas os nosos ancestros, os nosos antepasados. Bueno, falábamos de que xa o dixemos varias veces ao longo da entrevista, que vas a retornar a Galicia, a min alegrame moito persoalmente tamén, e bueno, que vas a seguir investigando aquí na túa terra. Un pouco como queres orientar a túa carreira científica co cambio que supón a volta a Galicia, en este caso a Santiago de Compostela, que vai ser a cidade que te acolla?
Sí, a verdade é que moi contenta de poder voltar. E, sobre todo, bueno, seguirei un pouco traballando no tema da endocrinoloxía e da obesidade e da diabetes, pero tamén noutras enfermidades, como pode ser o fígado graxo, que tamén está aí, outras enfermidades endocrinas, pero sí que seguirei un pouco traballando, non no mesmo, pero sí que estudiando novas proteínas, novas dianas, para tratar de afrontar estas enfermidades, o problema da graxa, esas proteínas que están cambiadas na graxa dos pacientes con obesidade, os normopeso, un pouco sería por aí o que intentarei empezar, non? Bueno, Con moitas ganas, pero sei que o camiño tamén agora vai ser esa viaxe tamén vai a ser complicada, pero bueno, con moita ilusión e moitas ganas. Cos mimbres que tes, cos bimbios que tes, e bueno, pois tamén, pois seguramente será moi exitosa e eu desexoche pois o maior dos éxitos, pois para a nosa tamén saúde, porque ao final nos vai repercutir tamén seguramente de algún xeito a sociedade pois na nosa saúde. Un pouco xa para rematar, bueno, pois temos aquí o alumnado do IES Ollos Grandes, que volvo a reiterarlle o meu agradecemento, e gustaríame que se queres dar ou lles puideras dar algún consello para aquelas e aqueles que queren adicarse nun futuro á ciencia. Claro, eu o que lles quero dicir é iso, que ao final é unha traxectoria que poida parecer moi complexa, pero sí que é moi bonita. Ao final, para min o máis bonito do laboratorio é que non hai un día igual. Eu vou a traballar e cada día atópome con problemas diferentes, non? Problemas que resolver, non problemas de que sexa un problema ir a traballar, non? Entón, penso que o que lles quero transmitir é iso, que se eu, que fai uns anos estaba no voso instituto, ao final dediqueime á ciencia, se vos queredes, o sea, é unha carreira que tedes que dedicarlle moito tempo, esforzo, pero como a moitas outras, non? Pero que ao final é moi doado e moi agradecida, non? Pois esos descubrimentos, cando vemos que o que estamos estudando funciona e que ten unha aplicabilidade, é moi enriquecedor. Entón, eu anímovos a que loitedes e que se realmente queredes ser científicas ou científicos, que con esforzo, se o conseguim, vos tamén podedes. Bueno, eu creo que é unha mensaxe moi potente para estes nenos e estas nenas, e agora, pois sí que me gustaría darlle o paso pois a todas as persoas que están aquí presentes, se teñen algunha curiosidade ou lle queren preguntar algo a Cintia, pois neste momento pois sería o seu momento. E tamén, bueno, aquelas persoas que nos están seguindo a través do streaming, pois tamén poden facer preguntas se queren a través do chat. Así que, bueno, pasamos o micro por aí a ver se alguén quere preguntar. Se non lles pregunto eu. Ui! Hai alguén que queira ser científico? Ou científica? Ninguén? Bioquímica, bióloga... Nadie? Enxeñeiro... Ai, pero non quere... Pois eu creo que... Tienes que ver un pouco a mí. Esta é unha oportunidade que non Claro. vai volver a ter, así que eu aproveitaría. Os que falaron tanto por ali non teñen ningunha pregunta. Venga. Ya. Bueno, me disculpo. ¿Tuviste complicaciones familiares en sentido de cuando decidiste ser científica o algo así? No, la verdad es que siempre tuve la suerte de que tuve el apoyo de mi padre y sobre todo porque al final él quería que estudiara lo que yo quisiera. O sea, sí que es cierto que personalmente cuando hice selectividad sí que dudé en qué escoger, sí que no sabía si escoger biología, como me llegaba la nota para medicina, mucha gente, ya no familia, sino amigos o compañeros me decían, ¿y por qué no haces medicina? Pero yo no me veía físicamente a lo mejor en una consulta, o sobre todo lo relacionaba muchas veces por cuestiones familiares con malas noticias, ¿no? Entonces no me veía en una consulta a lo mejor siendo médica, y por eso decidí pues eso, que quería como estar por detrás, pero sí que intentando avanzar en el avance de la ciencia y de la medicina, y por eso al final estudié biología en Santiago, pero sí que no tuve ese problema.
Pero de todas formas todo es cuestión de hablarlo y de... Yo cuando estudié biología mucha gente a mí me decía, ¿a dónde vas? Que si no tiene ninguna salida. A mí... Exacto, entonces eso es algo que te puedes enfrentar. ¿Y está bien pagado lo que haces? No. No. Hombre, la respuesta es que no. Ahora tengo que decir que es muy gratificador y que te llena de... No, o sea, al final echamos muchas horas y sí que, aunque sí que es cierto que el tema de las becas va mejorando y son ya contratos y las condiciones son mejores, sí que es cierto que todavía... Yo, por ejemplo, la primera beca que tuve en Santiago cobraba 600 euros y estuve un año en Santiago trabajando por ese dinero y trabajabas más de 12 horas en el laboratorio. Entonces, sí que veo que las nuevas becas y las nuevas convocatorias ya están amoldadas, ¿no?, a la situación actual, pero sí que las horas que trabajo no se me pagan. Y, por ejemplo, las horas extras, tampoco. Vale, y sé que es lógico, pero es difícil la carrera. ¿Biología? Sí, sí. Bueno, aquí también tenemos más, más ejemplos. Sí, no, depende... No sé si se me va a escuchar. No lo sé. Creo que sí. Pero, bueno, en el vídeo me refería, pero sí, no, depende. Al principio diría que a lo mejor el primer año es un poco desmotivador, entre comillas, porque las asignaturas que tienes son todas muy generales. Entonces dices... ¿Qué hago estudiando física? Claro, como decía yo. ¿Qué hago con matemáticas en primero de biología? Pero son cosas básicas que pasan en todas las carreras que tienes que dar. Después, a medida que vas avanzando en los cursos, pues vas especializándote, diciendo las asignaturas que a ti más te interesan y difícil hablarlas así, pero se saca. Y por ejemplo, ¿a ti qué te motivó pues a hacer la carrera también? ¿Hace biología? Te ha tocado. Pues realmente fue una decisión. Yo durante bachiller sí que es cierto que no tuve como mucho apoyo, ahora tenéis mucha suerte porque os enseñan todo esto. Y yo todavía soy muy joven, aunque no lo parezca, pero mi compañera Alejandra y yo no tuvimos como tantas cosas que nos ayudasen o que nos motivasen a hacer este tipo de carreras. Entonces fue una decisión que tomé porque dije, bueno, es que a mí lo único que me gusta es esto y me metí aquí porque podía, pero fue realmente una vez que empecé cuando dije, vale, esto es lo mío. Pero bueno, que sí que tuve falta de referentes a lo mejor y que no me ayudaran tanto, pero fue algo que dije, bueno, los bichos. Perfecto. Sí, y Muchas luego es gracias. eso, que también veis que dentro de la propia carrera, o sea, yo me decanté más por biología molecular, ella por... Claro, el primer año sí que es como más común, pero incluso en otras carreras, ya no solo en biología, que en el caso de Bolonia sí que te dan como unas asignaturas el primer año más, pues eso, matemáticas, física, más generales. Entonces yo creo que el primer año en todas es un poco, no sé, qué dices, buf, esto no es lo que yo esperaba, pero... Muchas gracias. Hola. ¿Cuántos años te llevó a hacer todos tus estudios de eso? El último que presenté fueron 5 años. O sea, sí que la media más o menos de los estudios básicos que hacemos en animalario son 4 o 5 años. Pensad que, por ejemplo, yo hablo que pongo a mis animales con una dieta alta en grasa, pero eso ya son 3 meses. Entonces, entre que engordan los animales, empiezan a hacer los estudios, pasa tiempo. Entonces, más o menos, unos 4 o 5 años es la media que tenemos de estas investigaciones. Hola. Hola. ¿Qué es lo que más te gusta de tu trabajo? Pues sobre todo lo que decía antes, el que cada día es diferente. O sea, es como que a mí no me gusta tanto las rutinas, o sea, hay gente que prefiere, pues me levanto por la mañana, hago esto y tal. Aquí sí que realmente que el trabajo en el laboratorio es muy... O sea, te van surgiendo, pues eso, tú a lo mejor un experimento cuentas con que va a salir de esa forma, llegas y sale lo contrario y te tienes que preguntar el por qué y el buscar la forma de la explicación del por qué ha salido lo que tú no esperabas, ¿no? Y realmente incluso los resultados negativos no son malos, porque realmente también te dan mucha información. Entonces, para mí eso es lo más importante, o sea, lo que más me gusta es eso, que no tengo una rutina, que van surgiendo cosas y se van diseñando los experimentos en función de los resultados anteriores. Buenas. ¿Hubo algún momento en tu vida estudiando que estuvieras a punto de dejar o pensar, ¿sabes?
En plan, que no quieres seguir o algo así. Por Gracias. ejemplo, lo que comentábamos antes de primero de biología, ¿no? Que a lo mejor es como que dices, ¿qué hago? Sigo aquí, me voy a otra, pero luego hablas con gente de segundo. O sea, yo os recomiendo también que habléis y preguntéis. O sea, no como ahora entre vosotros que estabais hablando mientras que hablábamos nosotras, sino... sino que preguntéis, por ejemplo, a los del siguiente año. Yo, por ejemplo, preguntaba mucho, y supongo que a ti también, pues hablar con los de segundo, con los de tercero, y que ya te pueden dar una opinión. Yo, por ejemplo, en primero sí que era eso, había asignaturas como física, como matemáticas, que se te hacían más pesadas. Pero luego te decían, nada, luego escoges esta optativa y ya es más de bioquímica o es más tal. Entonces sí que esos momentos sí que son los más difíciles, ¿no? Y el momento que estaréis vosotros ahora del qué voy a hacer de mi vida y qué voy a estudiar. Y me equivocaré o no me equivocaré, pero eso si no lo intentáis no lo sabéis. Hola. Hola. ¿Tú crees que Galicia es un buen sitio para dedicarse a la investigación científica? Yo creo que sí, o sea, realmente creo que España, no puedo decir otra cosa. Y sí, o sea, realmente en Galicia hay grandes centros de investigación, grandes referentes, tenemos, pues mira, ahora mismo se me viene a la mente Ángel Carracedo de Medicina Xenómica, o sea, hay Carlos Dieguez, Felipe Casanueva, que son grandes investigadores, María José Alonso, Mabel Loza, o sea, son grandes científicos que hay en Galicia. Entonces creo que ahora mismo, o sea, es el momento además, para mí creo que me vengo en un buen momento porque creo que voy a tener unos grandes referentes a mi alrededor. Hola, Cintia, Hola. moi boas. Mira, eu quería facerche unha pregunta, a ver se podes facer unha reflexión acerca desta tendencia que agora das grandes nacións, non? Como Estados Unidos ou Argentina recientemente, desta saída do organismo de saúde, non? Da OMS, da Organización Mundial da Saúde. Si crees que estes organismos multilaterales que se dedican a preservar a saúde no mundo, a investigación, as asociacións con países en infradesarrollo, si crees que isto é positivo ou que isto pode acarrear problemas tanto a nivel científico da saúde como a nivel mundial, ¿no? Para preservar a saúde mundial. Eu penso que pode ser un problema, porque ao final son entidades que están globalmente centralizando, pero tamén coordinando, pois eso, no caso da OMS, como son as enfermidades, os ratios, os números de por que unha se considera pandemia ou non. Se deixas de ter información destes grandes, ademais, países, pode ser un problema. O mellor, enfermidades que podes pensar que están erradicadas non é así, porque non tes os datos, porque non os van a proporcionar esos países que se están marchando. Entón, penso que realmente centralizar de algún xeito, pois nestas organizacións é bastante positivo para nós, sobre todo porque é o xeito de obter eses datos e de ter ese coñecemento. Hola. Hola. Te iba a preguntar, ¿cuáles son las diferencias entre neurobiología y la especialidad de neurología en la carrera de medicina? Bueno, es bastante... Olga ya ha dicho que es bastante... Claro. Nosotros la parte de yo estudié biología y luego hice el máster en neurociencia. Y luego en medicina sí que es dentro de medicina, de la carrera, es una especialidad. O sea, esa es la principal diferencia, sobre todo neurología sí que está ya más hacia la parte de pacientes y nosotros sí que buscamos dentro de la neurociencia modificaciones de a lo mejor como quitando una de estas proteínas que hablábamos antes en una región de neuronas, cómo estaban afectados. Es como que dentro de biología haces neurociencia y luego la otra es dentro de medicina haces la especialidad de neurología. Bueno, se non hai máis preguntas, eu quería aproveitar para nomear a Cintia embaixadora do noso proxecto Lugo Naturalmente, porque creemos que ela reflicte todos os valores que ten este proxecto noso tan especial, que levamos con el xa dende o ano 2019,
Ademais, bueno, pois é un proxecto que nos trouxo moitas alegrías a este centro e creo que nos vai seguir dando pois moitas satisfaccións no que tratamos de, pois de alguma maneira, fomentar o desenvolvemento territorial desta provincia, local, tamén deste concello, dun xeito sustentable. Creo que ti, Cintia, reúnes todos estes valores, entón, bueno, quero facerche entrega pois deste galardón, que é o galardón que creamos especialmente, pois representa de algún xeito pois a nosa provincia, representa tamén pois as estrelas, os soños, que seguramente ti tiveches cando iniciaches a túa carreira, e tamén pois un pouco a permeabilidade que ten a UNED a través da sociedade en toda a provincia de Lugo. Entón, bueno, pois quería facerche entrega do galardón. E darche as gracias pois por todo sempre. A vos. E xa teño a primeira peza do meu laboratorio en Santiago. Pois moi ben, hai que ir empezando pouco a pouco. Gracias, chicos, que nos saluden. Moi chulito. Bueno, y gracias a todos por venir. Sí, Si quieres voy por eso.